Bueno, hoxe somos todos Manuel Rego, un traballador do Grupo Socialista que pasa a ser unha víctima máis do modo de actuar habitual xa en Gonzalo Pérez Jácome, que ademais traspasa a grupos políticos que non é o seu propio grupo político, exercendo a extorsión, a coacción a todas aquelas persoas que non fan o que el quere. Este é o seu xeito de facer política, unha película, a verdad, que máis que película. É o seu xeito de facer política, unha política que só coñece unha clave. É a clave da manipulación, a clave do uso, ademais dos fondos públicos, como todos sabemos, para fins para os que non estaban destinados, e ademais, neste caso, cando hai unha acusación tan grave como a da malversación de fondos públicos, trae a este plenario de hoxe un tema no que ademais busca un rédito que non lle corresponde legalmente. Cando os grupos políticos manifestamos finalmente a nosa opción por debatir este asunto, isto contraponse ao que el quere, querer apartar do debate un asunto que non lle convén, un asunto que ademais que é defendido polo Partido Popular, a retirada cando na comisión previa sostuvo que era algo que non debía levarse a debate, non? E despois solicita que se retire. Por non nestas circunstancias decidimos que a nosa posición é de non amparar uns fondos públicos que están destinados para un fin distinto do que el pretende, que non existe ninguna norma legal que habilite o uso dos fondos públicos para un grupo político que perdeu os seus concelleiros neste caso, e sobre esta base nos decidimos dar un debate e non furtarlle á opinión pública a posibilidade de falar sobre este asunto.